A subida á Chantada queda atrás, pero deixa os seus coletazos informativos e o balance da escudería Chantada é máis que positivo. A experiencia da volta ao Campeonato de España deu unha maior dimensión á proba automobilística en todos os ámbitos e os organizadores fan un chamamento ao pobo para incrementar a axuda organizativa que se presta dende a vila para futuras ocasións. Quero agradecelo tamén moito que nos felicitaron moita xente e vese de que de ter o Campeonato de España, que era unha novedade moi grande, pois é un aliciente moi importante. Moita xente veo, quero dicir, pois, bueno, se viuse todo, viuse en Chantada todo como estaba, e iso é o que teñen que valorar. Nos valorámoslo moi positivamente, pero lógicamente isto está feito tamén para que os negocios de Chantada se beneficien, porque é un dar e, bueno, colaborar entre todos. Pois, bueno, eles si dicen que é importante, nos seguiremos co tema, porque vemos que é un punto económico moi importante para a villa. A oferta de prazas hoteleiras pareceu quedarse pequena e moitos existentes tiveron que buscar aloxamento en concellos próximos e en Ourense. De feito, ao terse celebrado en agosto, este foi un dos hándicaps. O único lamentable foron os 2 accidentes que afortunadamente non tiveron graves consecuencias. Os pilotos saben, bueno, o problema que poden ter. Certo, bueno, os 2 accidentes que son os que máis movida a máis xente que fala, que máis coincidiu un entre cipreses que foi un piloto chantadino por encima, tuvo mala suerte, foi contra o taluz, contra un guardrail, bueno, estaban un pouco detrás unhas personas, e, bueno, non é que lle dera o coche, pero a dar a valla lastimouse un pouco o rapaz, bueno, xa falamos con el, está ben, tuveron que fazer unha cousa con un codo porque se lastimou, pero en principio, bueno, tendrá que cuidarse porque o riesgo vai dicir o tema. Despois, outro piloto que foi o máis xente que impactante que dicen foi a entrada da barqueta do piloto Pancho Goz, que entrou ali na curva que chamaba antes a famosa curva do Carbón. Cancelo entrou no Cancelo aparcado, a unha velocidade moi grande, e gracias que pasou aí e tampouco non lle pasou nada. Destacou tamén a participación de pilotos da comarca en distintas modalidades. Aquí en Chantada sempre hai, desde xa cando era do galego, hai moita afición, como dicir, a participar correndo. Temos a mala suerte que non temos afición a que nos axuden a colaborar, a persoas que nos faría falta, iso sí que é verdade. Correr, pois sí, sempre hai, ou aparecen máis, ou moitos xa que algúns que os deixaron, pero, vamos a decir, sempre estamos unha media de 10, 12 pilotos chantadinos, que en este caso, pois a gran parte está metido no Convento Motorsport, que é o do Talleres Convento. Que pasa? Pois vale, é un tema, e esa xente, pois bueno, como é chantada, ou como moitos tamén, pois dicen, pois, eu corro só porque me gusta Chantada, non corro en outro sitio, como Luis Quizán, por exemplo, que é de aquí, en que vive en Vigo, pero, bueno, gustalle correr aquí, como hai moitos máis, e ao mellor gastaronse, porque tuveron que gastar un montón de cartas rodas, e corren aquí, pero, bueno, iso é unha cousa moi importante tamén que tela, os pilotos é moi importante, ora quedanos o segundo, que temos que intentar, como nos dixo xente, de involucrar un pouco máis a xente de Chantada que nos boten a mão, porque non só pensar en vela, porque a subida necesita xente humana para facer o tema, e iso é unha cousa moi importante, e a través de vos tamén quería insistir niso, a xente ten que colaborar, necesitamos personas que nos axuden, comisarios de bandera, nós temos que traer para a organización case o 90% de fora, é moita xente, moita xente. Involucrar, decir, pois hai que botar unha mão, con unha pouca axuda de fora, e tirar por isto para arriba. Bueno, aí queda ese chamamento, incidiremos nel, e, bueno, finalmente, non sei, a pregunta está aí, no? Pois Chantada, agora mesmo que volveu a puntuar para o Campeonato de España de Montaña, a idea é continuar aí? Home, porque isto, a intención é que se non pasa nada, seguir. Fecha non a sabemos, porque estamos en que o señor alcalde falou outro día algo na entrega de premios, cos miembros estaba ali un representante da Federación Española, hai que falalo, porque lógicamente como todo, igual que en outros deportes, entrar en fútbol en primeira división costa, o problema é manterse, pois este é o mesmo. Contar ca axuda de Chantada, que este ano é verdad que foi bastante importante a través da Asociación de Empresarios mesmo, que nunca tivemos unha axuda, pero este ano volcouse moi ben no tema, e moitos establecimientos, xa sabemos que todos non son, pero, bueno, unha gran parte de Chantada se volcou no tema, e hai que agradecelo, e sin eles hai que dicilo ben claro, non hai forma de facer a subida a Chantada.